Hoxe Coto de Caza desplázase a terras de Forcarei. Aquí acompañamos a un grupo de cazadores en busca das escurridizas arceas, nun entorno incomparable como son os arredores do Mosteiro do Aciveiro. Acompañádenos. Eu cazar non, pero comer. Eu. En líneas xerais, que impresión te levas desta tempada que está a piques de finalizar? Pois é moi boa. E matei xa o primeiro xa día xa de caza unha, e despois entraron durante toda a temporada e bastante boa. Non en todos os cotos foi así, como teño oído, pero donde cazo eu sí. Estáse, polo que comentades, sobre todo os becadeiros, que sodes os que máis experiencia tendes en este tipo de caza, o comportamento das becadas está mudando bastante, non? Pois se ve que sí, non son agora asiduas ao mesmo sitio de sempre. Cambian de sitio, de malezas, fanse resistir, vamos. Non sei por qué é, pero están cambiando algo. Pero el mío va allá abajo. Mira, está aquí ya. Todos setas. Pa esta caza hai gente que discrepa, pero que pa esta caza mejor es seta. 90. Ahí la está, vamos. Vamos. ¡Gea, Gea, ven! ¡Traes aquí! ¿Dónde fuiste? Ven, ven, sí, ¿dónde vas? Cuando llegan, se suelen poner en zonas altas, depende. Y puedes encontrar dos, tres juntas. Cuando ya se sitúan, cada una va por una zona diferente. Y van buscando sus zonas de carencia. Cada año suelen volver a la misma zona. Y las O sea, suelen levantar. Claro, si estaban aquí el año pasado, es probable que estén otra vez. Sí. Y cuando matas uno en esa zona, es probable, si hay una u otra entrada, que vuelva a haber otra en esa misma zona. ¿Tiempo es el tiempo de la caza de la becada? Desde el 15 de octubre, que abrió aquí en Galicia, hasta la general acabó el 6 de Día de Reyes, y la becada se prolonga hasta el día 9 de febrero. Vale, y o sea, cada fin de semana vais a un sitio distinto. Fin de semana y jueves. Acompáñanos José Modesto Alleres. Bos días, José. Buenos días. Que tal de xornada cinexética? Bien, bien. Se vivió bien, difíciles, pero bien. O que é un auténtico placer e gusto disfrutar deste entorno natural, non? Sí, el monte, la montaña, el tipo de monte, ese es el placer. Con que cans te acompañas habitualmente para cazar as arceas? Siempre con setters. A pregunta do millón por... Es el perro que me gusta para la zona, el bosque, el tipo de zona de aquí, es el que me gusta. Esto aparte de ser unha pasión, ser unha actividade sobre todo de contacto coa naturaleza, é, digamos, un antiestrés importante, non? Sobre todo pa xente que vive na ciudad como a ti todo o ano. Este es un antiestrés enorme. Tiñamos unha asignatura pendiente, non sei se recordas do ano pasado, que quedaches de mellorar no tema da puntería. Como vai o exame? E este ano hubo moitos máis tiros, entonces matei máis, pero tamén fallei máis. Hai que mellorar todavía. Tamén gastaches máis cartuchos, claro. Sí, uns cuantos, sí. O sea, ao final acabarán prohibindo o plomo. E, bueno, habrá que tirar con tirachinas, a ver si... Tal se está dando ou se está ou se dou, porque estamos prácticamente a piques de finalizar esta temporada, Modesto. Lo mismo, yo esta temporada no puedo quejarme, así como sé que en nuestras zonas se han quejado, sí, la gente se queja. Yo esta zona desde el primer día de caza, un 15 de octubre, que en mi vida, llevando años cazando, nunca he echado una becada. He echado una becada y hemos matado una becada el primer día de caza. Podemos casi decir que cada día as becadas son máis caprichosas. Pues sí, la verdad que sí, porque no, ya te digo, no es normal lo que este año he tenido. No, no ha habido día que no levantara o que echara alguna becada. Pois, polo tanto, satisfacción total en esta tempada 2024-2025. Pa mí sí, pa mucha gente sé que no, pero pa mí sí. Pero aquí cada un fala da feira según lle vai nela era o que faltaba. Pois moitísimas gracias por atendernos e, sobre todo, felicitarte por haber disfrutado desta tan boa tempada de caza. Muchas gracias y a vosotros por acompañarnos. Bueno, pois seguimos por terras de Forcarei. Hoxe tocou compartir xornada con Harry e os seus compañeiros tras as arceas. Que tal se dou a mañán, Harry? Pois a verdad, bastante ben. Topamos varias, tiramos ya algunha. E o tempo tamén nos acompañou bastante ben, que non pintaba a cousa así moi ben. Respetounos, polo menos. Pero respetounos. Como ten que Dentro ser. do que cabe, non foi a cousa moi mal. Como foi a tempada de caza de arceas este ano? Este ano, pa mí, mal. Estuvo unha densidade bastante baixa comparada a outros anos. Non houbo a densidade que había outros anos. Medianeiramente mal. A densidade, lóxicamente, non se debe ás arceas abatidas, porque No, vos, no. vos facedelle pouco daño. Nós moi pouco. Nós só lle avisamos. Algunhas teñen que quedar tamén, non é? Home, claro, vou marchar Non se trata de matar todo. Pero bueno, é unha caza totalmente salvaxe e que se disfruta sobre todo aquí en estes paraxes da natureza e dos compañeiros, e porque non xa empezar a adiantar, sobre todo do cocido do final de xornada, non? Que é o fundamental. É o fundamental. Ao final o que se trata é de xuntarnos e pasalo ben, que non é de cazar. Agora estamos acabando xa a tempada, toca empezar a preparar cadelos po ano que vén. Home, aí non hai fallo. Se preparas tes e non preparas non tes. Entón queda unha larga temporada hasta que volva o inicio da temporada. É moito traballo cos cachorros. Bueno, pois o dito, os cazadores non nos aburrimos. No. E xa o ano pasado amenazamos con volver e volvemos. Da cuidado, porque po ano igual volvemos outra vez, ou antes. A ver se vos deixamos. Bueno, tamén é verdad. A ver se vos deixamos a ver po ano. A ver se queremos vir nós. Queredes só, sei no eu. Eso sei no eu. El único que mató. No mames, güey. Salud. Ándele. No mames, güey. No se me adelanta porque se me atrasa y no me digo más. No. Tampoco se me atrás. Sí. Poño por 10, poño por Teño que poñerme Despois do café. Ah, se non xa non vemos máis. Exactamente. Con ano e medio. Con ano e medio. Se queren algo, pichamos. Exactamente. Aquí seguimos, finalizando a xornada cinexética por terras de Forcarei. E nada mellor maneira que facela que un cocido entre amigos, en o mellor sitio que existe, a Eira de Vilariño. Pa eso, quen mellor que a Pepe, o xefe da Eira de Vilariño, para que nos conte un pouco cal é o secreto do cocido na Eira de Vilariño, Pepe. Bueno, pois nada, o secreto é facer ben o traballo, facer ben as cacheres estas afumadas, os chourizos na lareira, e preparar todo durante a mañán pa que despois a xente deguste do que eu fixe. Material de primeira calidade e un resultado excelente, así corroboran, bueno, pois a ringleira de coches que non sei como te deixaron montar isto aquí no medio da eira de Vilariño. Pois sí, deixárono montar porque, a ver, cada un pode montar as cousas donde queira, non? Aquí o acceso é o que hai. Cada un ten que aparcar donde poida, na carretera, por aquí, eu teño un pequeno parking, pero non colle todo o mundo. Entonces, o tema é ese. Xa son moi poucos os que non saben donde queda a eira de Vilariño. Pero aquel que teña algunha duda e que estea pensando en comer o cocido, que dito sea de paso estamos en tempada de cocidos, donde está a eira de Vilariño, Pepe? Nada, hoxe é super fácil topala porque co Google ponlle a eira de Vilariño e chegas aquí cagando leches. Pois moitísimas gracias, un auténtico placer. Recomendaremos o cocido porque a verdad que estaba espectacular. O único problema que con cocidos deste non se pode ir cazar pola tarde. Non, esa é a verdade. Hai que reposalo. Hai que reposalo. Bueno, tomándolle unha copiña, despois. Pois moitísimas gracias, un placer e volveremos pola eira de Vilariño. Moi ben, pois nada, Moitísimas gracias. Moitas gracias a vós. Hostia. Bueno, pois acabouse o día, acabouse a romería. Solo queda despedirse dos compañeiros de caza que compartiron con nós esta xornada por terras de Forcarei. Hola! Brava! Deche o botón.